A Deputación de Ourense volve converter a provincia no epicentro mundial da cultura tradicional coa celebración dunha nova edición das Xornadas de Folclore. Terán lugar entre os días 10 e 20 de agosto e reunirá a 178 artistas integrados en 6 agrupacións de prestixio internacional procedentes de 4 continentes que actuarán en 16 localidades. Destes 16 espectáculos, 14 se van a compoñer con 3 grupos diferentes, de 3 continentes diferentes, e a cada grupo que teñen un repertorio amplio se lle seleccionou o máis chamativo, interesante e diverso do seu repertorio. E, conxuntamente co equipo técnico de Luz e Son, facemos unha produción. Isto é unha produción. O espectáculo durará aproximadamente entre hora e media e 2 horas menos cuarto e as condicións que hai en cada concello son unhas condicións óptimas para que calquer espectador poda ver o espectáculo como se estuvese nunha sala de teatro. As xornadas de folclore traerán a música e danza tradicionais de Armenia, Ecuador, Kenia, México, Serbia e Taiwán. O espectáculo está baseado na cultura e na tradición popular de cada un destes povos. É dicir, collemos o repertorio amplio do seu folclore basado na súa tradición e nós con iso facemos unha produción artística que configura un espectáculo grandioso. E non é porque o diga eu por dicilo, senón por a crítica e o seguimento que ten ao longo de todos estes anos. Como datas sinaladas, o martes 18 de agosto a comitiva regresa á cidade de Ourense cun gran desfile desde o Parque de San Lázaro ata a Praza Maior, onde actuarán os 6 grupos xuntos. Unha cita que se repetirá o mércores 19 no auditorio do Castelo de Ribadavia, antes da partida definitiva das delegacións o día 20.